tiña que entrar a Andrade. Anxo Guerra, boas noites. Boa noite, A señor ver, director. alumnado desta noite. Alumnado desta noite. Pois esta noite, Galloso, temos preparado un alumnado moi especial e moi importante para nós. Os nosos rexedores, por favor, que nos acompañen Aldán, Venancio e Mon, que son pezas fundamentais deste programa. Que sene, e iso é, forte aplauso. Mon ata ten que... Hola, Aldán, hola, Mon. E onde está Venancio? E Venancio, aquí o temos. Menos mal que está Ana de rexedora. Verdade. E ela vale por 3, creo, ¿no? 1, 2, 3. Por 4 a veces. O programa continúa. Aplauso para Ana, sí. Bueno, Aplauso forte para a compañeira. bueno, veña, sentádevos, porque mientras nos preparamos, vamos a escoitar unha canción nova. Ven a celebrar esta noite os 20 anos de carreira, que eu nunca pensara, e depois, como é posible, 20 anos de carreira, esta gaditana tan amiga de Galicia, tan amiga do noso programa. E ten unha idea fantástica, pero iso contámoslo un pouco máis adiante, xa verán que cousa tan divertida. Polo momento vamos a escoitar as novas creacións que saen dos sentimentos de Merche. Forte aplauso. Anxo, maestre. Boa Vamos a noite. empezar, Boa noite. De que vai esa clase, profe? Contanos. Vamos. Pois a intentar. mire, Trixa, como xa levan dicindo aquí, hoxe é o día de San Brais. Cuidado, unhas palas, eso é milagrego. Abogoso das gargantas. Estou facendo o programa gracias aos Ambrais. Claro. Curmán Porque chamase Brais, biquiños. Dice que curou a un meniño que tiña unha espiña cravada na gorxa. Daí ven que sexa abogoso, e por iso no día de hoxe se bendicen as gargantas, e en moitos sitios, por ali, por exemplo, por Pontevedra, o cura na misa dá un boliño de pan e tamén algo de rosca. A mí deron aí unhas Algo- rosquiñas de San Brais. Algo que o curou. Así E teño ademais esta voz de tamén é símbolo. un santo que ten moitos refráns. Por iso imos aproveitar para decir algúns hoxe. Por certo. E hoxe con este maravilloso alumnado que me puxeron, porque sen A ver, el... que son ese aplauso. Moi ben. Pasaban por aquí. Claro, que populares son. Moi Home, populares. son os que nos... Aí está Venancia, aí está Os que nos Mon, dicen e Aldán, todo o que temos que facer. Onde temos que estar, claro. sen eles non hai programa. Sen eles e sen ninguén do equipo, por Pois suposto. empezamos co primeiro dos refráns de San Brais que decía a miña sogra pastora, que era da Limia, e ali hai moitas cegoñas, e decía: o día de San Brais a cegoña verás, se non a ves, aínda o inverno ven detrás. Aí está. E a primeira pregunta tamén. É a Ela aí primeira está. pregunta que pode Mira. ir para Venancio. A ver, Aí Venancio, vamos. lúcete, Aí lúcete. A ver, A ver. mentre non a poñen Venancio, estou ben situado, parecelle que estou ben situado no sitio. Parece Estou que ben está aquí, perfecto, sí. estou ben, ben. A ver, Pois que é a pregunta ten que ver con co día de hoxe, porque é unha romería ou unha romería. En galego, como diremos? Romería e romaría, como decimos, por exemplo, Bueno. cafetería e cafetaría, os dous son válidos, ou non. Hai que decir, en bon galego, romaría e romaxe. Que opina vostede? Van por ti, Pois tócame fácil. Sí. A cousa, sí. Bueno, Sí, non te porque- adiantes, non vai a ser. No, porque nunhas festas que caen no meu povo, que son as festas da mota, poñía unha parte que durante toda a romería haberá tanto e tal. E dudábamos os compañeros e máis eu e buscámoslo e é romaría ou romaxe. Moi que ben. estaba mal posto Sí, o cartero. señor. Ben, justamente. Pero non era fácil. Neste caso, Non era fácil, non pode ser romería porque ven de Roma. A palabra ven de Roma, porque as primeiras peregrinacións eran a Roma. E logo desde aí foronse facendo a outros sitios e quedou a palabra. E falando de Roma, Trixa sabe que o Paulo, o Aldán e a Laura me trouxeron unha gorra de Roma. Ah, sí. E sabe para qué? Para ter as palabras e os contos que teño aquí quentiños e podelos traer ao lugar. Biquiños para eles tamén. E como é o día de San Brais das gargantas, o Pepe de Alongos era moi delicado da garganta. Entón, no día de hoxe, a mañá poñía a roupa nova, saía e decía: vou po San Brais, que garganta e pistola teño unha sola. E logo, iando ao santo, collía un pano, pasaba pola imaxe, e despois pasaba por aquí, e decía: San Brais bendito, cúrame da gorxa e do apetito. E se lle viña un catarro que lle decía: mira o San Brais, decía: no, no, os catarros agora son froito do inverno. Eran froito do inverno. Bueno, vamos con a segunda palabra. E poderíamos ter que a segunda A ver, palabra, segunda palabra para aquí. tamén empezamos cun refrán: Sí. polo San Brais tanto ten que chores como a que deixes de chorar. A metade do inverno está sen pasar.
E podíamos ir agora con Mon. A ver, Mon, mira para a Mon pantalla. tamén unha preguntiña, para que cámara tiña que mirar, Mon, que xa se me esqueceu. Ti para ali. Eu para ali. Pois agora vayamos coa palabra, que eu igual creo que lle soa esta palabra. Viruxe, das dúas cousas que pon aí, vento, frío, ou ben ten que ver con virar, un cambio brusco de tempo. No, é a primeira, vento frío. Vento frío. Porque ali na Mariña fai un viruxe que... Fai un viruxe, Sopla por ben, justamente. sí. No meu pois fai un viruxe. Moi ben atinado. Decides Viruxe, viruxe, ás veces, o que pasa é que habemos con B, porque tamén en castelán é viruji. Porque moitas veces, antes cando non había o dicionario da Academia e demais, as palabras que coincidían co castelán poñíanse con B ou con V, tal como eran no castelán. E as que non existían en castelán tendían a poñerse con B. Non sei por qué. Por exemplo, o meu veciño de Trasar é o biorteiro. Biorteiro é un señor que fai biortos. E biorto xa aparece no Padre Sarmiento con B e nos seguintes dicionarios. Pero hoxe a Real Academia pono con V, biorto, porque así é a historia da palabra. E estáse preguntando Trisha, é que será un biorto? Eu non me Pois sí, atrevo a decir Totalmente. que pregunta debe ser que todo o mundo sabe que non sabe que é o pior. Pois mire, cando collemos un feixe de palla, por exemplo, para atalo, se non temos unha corda, facemos un biorto. Collemos pallas e retorcémolas e facemos como unha corda. Iso é un biorto. Fita de palla, non? Sí, Bueno, ou de ervas longas, Sí, de algo no, así. teño visto. Eso é un biorto que tamén se lle pode chamar un vincallo ou unha vencella. Todos son con V, o mesmo ca viruxe. Está ben. E decía Elisa da Cervela, así en Pramboma, non sei se se dirá na súa terra, decía, como era? Te hace una viruje que te escarabeja el culo. Esa non será a señora de Palmira. Parecía a señora de Palmira totalmente. E es viruje ou viruji? Porque hai gente que lo dice así como... Un virujillo. Bueno, vamos coa terceira pregunta. E vayamos que a terceira pregunta, tamén temos que empezar con un refrán. Para non Que fallar. polos ambrais, hora e media máis. E se ben contaras, dúas encontraras. E agora quédanos Aldán. Aldán o do Ánimo, nome. Aldán. O do Tipo nome. de... Fuerte aplauso para Aldán, veña ese apoio. Vente arriba, aí, venga. Candeloria, que foi onte. O que leva o nome daquel pobo dali de Cangas e que leva tamén o meu neto, Aldán. Pero é que ademais hai un famoso personaxe, Aldán, que leva o seu nome, que é un tal Neil Alden Armstrong. Non sabía que... Justamente. O astronauta, o primeiro que pisou a Lúa, ten de segundo nome Alden, que é o mesmo que Aldán. Xente toda prestixiosa. Igual algún día... Se sabe. Home, Nivelazo nesta clase. Así que, a ver que palabriña nos poñen para Aldán. Aí está Candeloria. Onte Aldán foi o día da Candeloria. Era o día no que a xente levaba candeas á misa. É unha festa moi antiga porque se di que ven xa do tempo dos celtas e tamén dos romanos. Os romanos seica nese día saían á rúa con candeas acesas. Pero a preguntiña que lle vou facer a vostede, Aldán, a ver que lle parece. Mire, Aldán poderá ser un nome que lle damos ao mes de febreiro, como a cando decimos Santos por novembro, ou San Xoán por xuño, ou máis ben Candeloria é un candelabro, candelabro, ou mes de febreiro. Aldán do vida. O obvio sería Candelabro, pero como dixeches que foi onte, penso que é mes de febreiro. Máis razón, moi ben, moi ben. Acertou. Sí, que con este alumnado non podíamos fallar, profe. Claro. Somos que teñen unha cabeciña aquí. Cuidado que xa. Chamase así o mes de febreiro. Hai tamén outro refrán que di a miña tía Lina, que ven sendo a avó do Ortiga, que di, pola Candeloria casan os paxariños e vaise a galiñola. A galiñola é a pita de auga. Sí, do Que casamento. onte foi o día en que casaron os paxariños. É logo, sí. Claro, e falando de paxaros, saben que hai xente que os curas lles chama corvos, porque van de negro pola sotana, igual que os corvos é... E resulta que ia don Casimiro, foi á feira a Monterroso, que era a feira das mulas, cos outros curas, e andaban por ali paseando, e topounos o Clemente. Mirou así para eles e dixelle,
Bon día, señor cura. Hoxe, aquí na feira non vexo máis ca corvos e mulas. E dixolle, home, Clemente, e logo tías un corvo. E dixo, o señor cura, por favor, nin falardes. Entón tes que ser mula, por eso Orneo está ben. Mira que ben Orneo. Eu non sei, señor director, para rematar, mire, o outro día lin que máis de medio millón de galegos e galegas residen no estranxeiro. E a min gustaríame dedicarlle uns versos moi bonitos do poeta Ramón Cabanillas a eles, e que despois ao rematar vostede lles fixera un saludo deses tan bonitos que fai. Pa onde hai que mandarlle o saúdo? Para todos os galegos que viven fora de Galicia. Perfecto. Pois Ramón Cabanillas a esta nosa terra dixo: Galicia, nai e señora, sempre garimosa e forte, preto e lexos, onte e agora, mañán, na vida e na morte. Precioso. Pois nada mellor que ademais puxeche en bandexa, porque o que ven a continuación eu creo que a música que esta xente que acabas de dirixir precisamente estes versos sinte de forma moi especial dentro do seu corazón, porque eles viven en Galicia dun xeito completamente diferente. Así que eu creo que nada mellor que ofrecerlles esta actuación que nos chegan dende a Fonsagrada, un saúdo para lá, e esta asociación chamada Antaruxas e Sorteiros, bruxas é moi bonito, as palabras son preciosas, Antaruxas e Sorteiros, pois van dedicar unha xota a todo ese mundo de migración, a todos eses galegos e galegas que teñen a Galicia dentro do seu corazón de maneira moi profunda e sentida. Vamos con esa xota de Vilarón e un saúdo moi especial para Oliva, a cantadora daquela zona. Antaruxas e Sorteiros, forte aplauso.